hai que ser autocríticos e hai que ver tamén cales son as debilidades, non? Por exemplo, no crecemento ese tan exponencial que tuvemos nesta modalidade de convocatorias, pois aumentou moitísimo a burocracia, é dicir, o número de xustificacións, de traballos que se fan burocráticamente son enormes e precisamos moito máis personal nas nosas oficinas de transferencia, nas nosas oficinas de proxectos internacionais. Eu diría que un dos retos que temos por diante as universidades, en concreto a Universidade de Vigo, é resultar máis sinxela de funcionamento, máis coñecida por a xente que nos rodea. Dende fora unha universidade é algo, un ente un pouco abstracto, un pouco complexo, dividido en departamentos, áreas de coñecemento, grupos de investigación, agora centros e institutos, é dicir, temos unha estrutura interna que dende fora pode resultar algo complexa, e diría que temos que facer moito esforzo para que esa complexidade interna non se transmita cara a fora e dende fora se coñezan as nosas capacidades. Temos que ser quen de conseguir ser o departamento de I+D do tecido empresarial, sobre todo na contorna. Por suposto, a nivel internacional, pero temos que ter esa imbricación mellor, máis profunda, máis sostible no tempo, non? Hai 8 anos, por exemplo, captábamos en contratos 4 millóns e o ano pasado, por exemplo, foron 9. Iso implica que hai que xestionar moitos máis proxectos, xestionar moitas máis convocatorias e, polo tanto, o nivel de burocracia incrementouse moito e, sin embargo, o persoal non se incrementou. Nese sentido, precisamos máis personal. Temos que internamente transmitir aos nosos investigadores que existen outros mecanismos de valorizar as súas producións en todos os ámbitos nos que traballan. Tamén ten que haber incentivos ou revalorización por parte de quen nos avalía, de quen avalía aos investigadores, non? Fai uns anos estábamos realmente contentos, a comunidade universitaria en xeral, porque se puñía en marcha o sexenio de transferencia, pusose en marcha, creo que con moi bo éxito para a Universidade de Vigo, e supuso decir, veña, teño aí un incentivo claro, hai uns criterios de valoración da nosa transferencia, tanto como grupo a nivel individual, pero non hubo continuidade.